Veña, pois xa mercamos a leña, agora toca queimala. Home, por suposto. Toca queimala. E é importantísimo, sexa onde sexa na vosa cociña de leña, na lareira, tamén teñen que estar a punto, sabédelo ben, porque senón a seguridade queda tocada, Yaiza, cando falamos de queimar as cousas, queimar a leña na nosa casa, non as cousas, a leña, temos que ter moito cuidado, porque hai accidentes nos fogares que non sei cales son os máis comuns. Pois mira, primeiro precisamente imos falar desas malas accións que normalmente cometemos e xa vos digo eu que temos aí malas praxis que é mellor evitar. Normalmente, entre os que máis cometemos está non apagar as estufas de noite, é dicir, pasar toda a noite dormindo ca estufa encendida. Tampouco temos moi claro canto tempo debemos telas acesas, especialmente as de gas. E xa vos digo que non deberán superar as 8 horas. Outro erro moi común, non facer as correspondentes revisións e non detectar erros que nós pois non percibimos tan facilmente como unha persoa experta. Por exemplo, cantas veces temos visto se cala a roupa en riba dunha estufa, incluso na barra da cociña de leña? Outra mala praxe moi habitual. E despois, precisamente falando da cociña de leña, non abrir o tiro suficiente ou non limpar as cinzas é o que pode provocar que ardan os tiros. Estas son normalmente as malas conductas que temos e, por suposto, pois teñen as súas correspondentes reaccións. Que pode suceder? Que teñamos un incendio dentro da nosa casa ou tamén é moi habitual as intoxicacións tanto por fume como tamén por gases. Vamos, dous escenarios máis que perigosos que debemos evitar a toda costa. Dende logo que sí, non queremos un susto e para non ter un susto mellor é previlo, por iso é tan importante o traballo dos desenfeluxadores, o sea, limpar a nosa chimenea, limpar a nosa cociña, porque que irades que non, se o pensades, levamos todo o brán sen acender a chimenea. Aí entraron residuos que, dende logo, poden ser un perigo a hora de prender ali lume. E ollo, porque tamén están os residuos que quedaron do inverno pasado se non a limpamos ben. Co cal, se prendemos aí a leña, podemos vernos nunha situación de ter un incendio ou de que aí se emitan gases tóxicos e, dende logo, pois nos fagan mal para a nosa saúde. Por iso é moi importante o traballo de xente como Manuel. El é desenfeluxador e hoxe acompañámolo á casa de Carme. Moito ollo porque vai nos amosar como limpar ben as chemineas, pero moito ollo tamén se vos tendes que limpar a vosa, porque tendes que ir tomando cita con un pouquiño de antelación. Mira, de Carme xa colliu a súa cita con Manuel o ano pasado, porque dixo que senón nestas datas están que non dan abasto. Carmen, és unha das afortunadas que conseguiu desenfeluxador en setembro, como fixeches? Amén, porque xa o deixei contratado ano pasado. Veu-nos limpiar a chimenea e dixo, bueno, xa quedamos po ano para arreglar a cociña, mas para desenfeluxar. É certo aquí esta señora que nos chama todos os anos, pero hai xente que nos chama cando non lle tira. Eso é porque acumulou moito, non? Acumulou moito, e moitas veces incendianse. A feluxe é relacionado coa leña verde. É a savia que trae toda a leña. Se a leña non lle damos un proceso dun ano ou de 2, o problema é que esa savia vai parar directamente á chimenea. E aparte a leña non quenta. Iso é todo o que non debería estar na chimenea. Sí, parte dele está todo dentro, pero cada que sale para fora, este é a creosota. Este é o que arde. Non arde a ferruxe, non é que arda, o que arde é a creosota, é monóxido de carbono. Eu teño xente fija que me chama já todos os anos e outras que esperan a que non lle tire. Entonces, claro, hai o problema que hai que ir ali. Teño entrado en casas que aquilo era inaguantable, que todo monóxido de carbono. Home, claro que tira mellor, porque se está chea de ferruxe de todo, non tira. Canto máis mellor está, máis tira. Eu, Manuel, o que estou pensando é se simplemente meter isto aquí na chimenea, podemos facelo na casa ou non? Moita xente o fai. Istos véndense, pero claro, non se venden como este, véndense de plástico. Entón, que o cepillo dentro. E despois é un gran problema que me teñen que chamar para poder sacalo. Non estamos cobrando todo o que son 120 euros. Normalmente contratades sempre un profesional? Sí, ven sempre ele. Depois tamén nos dan un certificado para poder, se nos pasa calquera cosa, o seguro faise nos cargos de todo. Isto ten presente e ten futuro. O problema é que está moi mal organizado todo isto. Aquí calquera compra unhas varillas, ven polas casas e limpia as chimeneas. Entonces, o problema é a profesión, que non hai aquí. Estabades máis valorados en Suiza, por exemplo. Suiza, Alemania e Francia están moi ben valorados, porque hai cursos para isto. Aquí non, hai demasiado traballo e non dos atendido todo. Chamade dun ano po outro, non fagadelo de sempre. Hai que chamar dun ano para outro, porque senón, cando chega a hora e non